Boa tarde. Creo que aínda non se fixeron citas literarias neste pleno. Debe ser porque aínda non falou o señor Abel Rosada, que é o que suele facer, pero eu eu sei cada boa inauguradas. Vou a citar a, a William Shakespeare e vou a decir algo cheira mal, algo cheira mal na deputación de Ourense. Non sabemos se se aparece o fantasma a fantasma do pai ou fillo, ou se neste caso se aparece a fantasma do fillo ao pai, pero o que si sí que vemos é unha cara eh dun xeito de facer política que nos queremos desterrar deste país. Eu non entro en determinadas cuestións pero sí que o que é a utilización que fai o Partido Popular en Ourense das institucións en beneficio propio a creación de relacións cuestión, de dependencia a, cuestión, a cadea de favores Sánchez. este é unha cuestión importante algo cheira mal na deputación de Ourense algo cheira mal vemos que o Partido Popular non está disposto a, a tomar medidas neste asunto que é gravísimo Gravísimo eh, que se siga en pleno eh, 2016 a eh, utilizar as institucións para prometer postos de traballo para discriminar as persoas en función de si eres amigo ou non do señor Baltar ou si, eh, teñen, cuestión, que emigrar, señor si teñen que emigrar... A cuestión. Si teñen que emigrar mozos e mozas de Ourense porque non son amigos do señor Baltar ou non lle xuran fidelidade e lealtade. É unha auténtica vergoña. Este señor non pode seguir máis no Partido Popular. Señor Sánchez, me, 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 da me, vai, me vai usted forzar a ter que lle retira a palabra, pero lle... veces a cuestión. Non lle forzo. Pois pues cuestión. A cuestión. Ven, Vaya vosted a cuestión. Pois a cuestión, señor se no, presidente... Si podo falar? Si, si pode falar, como non cuestión. Ben, eu entendo que vostede eh, este tema lle poida poñer nervioso. Boa cuestión. O problema dos lumes, o despoboamento, o embellecemento, a perda de poboación agraria eh, ou a grave crise do sector lácteo que vivimos ainda agora, levanos a cuestionar a nos, que as políticas que levaron a cabo os sucesivos gobernos eh, no rural galego sexan as apropiadas para o desenvolvemento equilibrado deste país, eh, e non eh, é un discurso catastrofista, os datos de abandono, de envellecemento, incluso da masculinización, como se dicía antes na anterior iniciativa, é certo que existe incluso un problema en moitas zonas do rural galego de masculinización. Porque as mulleres, moitas veces, son as primeiras en abandonar o rural, porque eh, están condenadas, eh, en moitas ocasións a ter que eh, ter moitas peores condicións na casa que, que os homes e con os servicios eh, públicos moi deficientes. O abandono é un, é un feito, é un país que nos últimos cinco anos perdeu 48 habitantes. Moitos deles, a maioría, a gran parte, posto que nas cidades aumentou a poboación, foron no medio rural. As provincias de Lugo perderon un 3,1 e, as de Ourense, un 3,8 de poboación nos últimos catro anos, casi un 1 de poboación. A media de idade de o rural galego é unha das máis altas do Estado só so superada por Castela e León. Non é catastrofismo. nos creemos que é unha realidade e, a pesar de que a tendencia no mundo desenvolto e a transferir habitantes do rural das cidades, eh, en Galicia provoca graves consecuencias, como a nonxestión e o abandono de recursos, como é a terra, a ocorrencia dos problemas dos lumes, en moita maior medida que en outros países, ou a perda de patrimonio pola destrucción de aldeas e outras edificacións. A propia crise do sector lácteo, na que... Vivimos actualmente, debe de llevarnos a repensar o modelo agrario que queremos, Se si queremos para Galicia seguir alimentando o abandono ou precisamos políticas que ofrenen. A profundización na liberalización no sector levará a concentración da produción e a desaparición de máis explotacións, co con conseguinte efecto nun medio rural galego que depende, en gran medida, da economía xerada polo polo lácteo o embellecemento da poboación agraria é unha das cuestións que só por eso merecerían medidas extraordinarias de un goberno que queira revertir a situación onde só 4,68% dos titulares de explotacións agrarias teñen menos de 40 anos e hai un 59,6% de titulares de explotacións agrarias que teñen 60 ou máis anos eso, só ese dato debería de facer reaccionar o goberno galego, a non ser que o Partido Popular xa considere que no rural non hai futuro e xa considere que isto é normal e que non hai nada que facer para revertir. O modelo eh, forestal baseado en especies de crecemento rápido e de baixo valor engadido non é un modelo que cree riqueza, nin valor, eh, nin emprego, perdón, e é, é contrario ademais a unha visión multifuncional do monte e eh, a diversificación da actividade económica. Os lumes están a consumir casi un de cada 4 euros no orzamento da Consellería de Medio Rural e non albiscamos un cambio na tendencia. Na tendencia para eh, utilizar máis fondos para proxectos productivos e non para a extinción de incendios. A cuestión da terra, este país non se pode permitir o luxo de ter un millón de hectáreas abandonadas a mobilización desa terra debería de ser un obxectivo que non acadou ata agora o partido popular, a pesar dos moitos anos de goberno que leva o abandono, ademais, trae máis abandono falábase antes dun tipo de servizos públicos, hai que cambiar diametralmente a política de servicios públicos no rural. Non se poden facer cálculos puramente economicistas e a curto prazo. Hai que poñer servicios no rural para atraer xente, para fixar xente, para que non se vaya a xente e para que algún día eses servicios sí si que cheguen incluso a ser rentables. Hai que facer ao revés do que vostedes están facendo. Non se pode eliminar unha escola no rural, porque hai poucos nenos, porque en canto se elimine vai haber menos nenos. Hai que facer contrario e contrariamente ao que se está facendo non se pode retirar comedores, oficinas de correos, oficinas bancarias, etcétera hai que reconsiderar as políticas actuais de dotacións do servizo, polo tanto, o asesoramento e a investigación, o desmantelamento que están a sufrir, como vemos no centro de investigacións agrarias de mabegondo, vai en contra do desenvolvemento de novos sectores que teñen potencial de creación de emprego e que neste país están desatendendo e que poderían estar dando oportunidades á xente formada, á xente formada e con escasas perspectivas laborais nas eh, cidades e que poderían ter unha forma de vida no rural. Nos creemos que hai que abrir, polo tanto, un proceso reflexivo ante esta situación para eh, cambiala, Ese proceso reflexivo, decimos na nosa iniciativa, que debería de ter eh, tido lugar o no, eh, proceso de elaboración do programa de desenvolvemento rural que o, o plan que vai a decir onde vamos a investir os diñeiros no rural do 2014 ao 2020. Pero ese proceso reflexivo e participado non se diu porque o Partido Popular preferiu a opacidade e a falla de transparencia e fixo un exercicio burocrático de continuismo cando o que requerían os tempos era un exercicio de participación de toda a sociedade e sobre todo darlle voz ao propio rural. Eso non se fixo porque o único que se buscou é o reparto de diñeiros entre consellerías para cadrar as contas e non para darlle un impulso novo ao rural. Por eso nos propoñemos Eh, nesta proposición non de lei que se cree unha comisión de estudo para o rural galego que teña como obxectivos o análisis da situación actual, análisis das políticas que se llevan aplicado, algo que non se fai no programa de desenvolvemento rural, non se fai un análisis de como se aplicaron determinadas políticas e dos resultados que se tuveron para ver se si se sigue con esas políticas ou hai que mudalas, o estudo de sectores específicos, como decía, con potencial para desenvolver sobre todo emprego, propostas para o futuro e que nós cremos que debería de contar cando menos coa comparecencia de representantes de organizacións agrarias, veciñais, ecoloxistas, de consumidores, das organizacións políticas, de técnicos en ordenación do territorio, de desenvolvemento rural, agrónomos, forestais, Etcetera. E todos aqueles que os forzas políticas poidan propoñer e que poidan aportar, aportar algo. Eh, nos eh, decimos, dende que eh, empezou esta legislatura, que se está a perder unha oportunidade eh, neste país, unha oportunidade de crear riqueza, de crear emprego e de que a xente moza poida aplicar os seus coñecementos no rural. E creemos que se está perdendo pola falta de vontade e da falta de ideas do Partido Popular que sigue cunha inercia heredada que parece non ten forzas nin vontade para cambiar. Nada máis e moitas gracias. gracias señor